días. Hoy íbamos a entrevistar a Sara Sartajes. Ela é a coordinadora do equipo de dinamización da lingua galega. Agardamos que vos guste. Deixo-vos con Desirea, miña compañera. Bos días, Sara. Gracias por estar comentando este día. Onde eres? Bo día. Pois eu son de Barro. Vivo en Barro. Cantos anos levas na escola? Aquí no centro, pois xa levo 10 anos. Xa son unha veterana. Que asignatura das? Imparto materia de lingua e literatura galega na ESO. A que curso? Que cursos? Pois dou en segundo, en terceiro, en cuarto e tamén primeiro da ESO. Cantos anos levas como coordinadora de equipos de dinamización? Pois prácticamente, dende que cheguei ao centro, fui nomeada como coordinadora do equipo de dinamización. Houve aí un par de anos que acolleu outro compañero, pero sempre tive en este cargo. Que faz no teu cargo? Pois a coordinadora do equipo de dinamización da lingua galega o que fai é coordinar o equipo de dinamización. Elaboramos un plan de actividades para fomentar o uso da lingua e levamos a cabo todas esas actividades pois ao longo do curso. Como te escolleron para ser coordinadora do equipo de dinamización da lingua galega? Como me escolleron? Pois, como son profesora de lingua galega, pois tocoume ese cargo. Sabemos que tamén tendes un blog con nome Arrebicho. Que facedes nese blog? Pois, alegro-me moito que coñezades ese blog, Arrebicho, porque é o noso blog onde difundimos todas as actividades que fai o equipo e, ademais, pois, difundimos noticias, distintas actividades que imos coñecendo pois para darlas a coñecer a toda a comunidade educativa. Que vos gustaría que os nenos aprendesen co blog? Que aprendesen? Pois simplemente pois que dar a coñecer pois todo o que facemos e que leades noticias en galego, que vexades todas as actividades que se fan en galego. Entón, pois é moi importante que dar a coñecer todas esas actividades. Poderías dicirnos en que posición está agora mesmo o galego na nosa escola? Aquí no centro, pois o uso do galego está nun uso bastante bo, porque a maior parte do alumnado, do profesorado, de toda a comunidade educativa, pois somos galego falantes. Entón, eu se o comparo con outros centros, pois considero que neste centro o uso da lingua pois é, non é óptimo, porque se están imos comprobando que se están perdendo moitos falantes, sobre todo pois iso dos nenos máis pequenos, pero eu estou contenta co uso que hai da lingua neste centro. Mellorarías algo da escola? Se mellorarías algo da escola? Non sei, eu estou contenta así en xeral pois, co centro e con todas as actividades que desenvolvemos. Sempre hai cousas que mellorar, pero... Moitas grazas por vir, Sara. Ata pronto. Nada, foi un placer vir a esta entrevista. Moitas grazas. Agradecemos moito a Sara que viñese a explicarnos todo isto e aclararnos moitas dudas sobre o seu oficio. Ata pronto.